comezamos xa, se te parece. Sí, Estás vendo en pantalla xente, está MJ Pérez. Hoxe é un día, hostia, é un día especial, é un día raro, é un día... todo raro. Sí, porque, claro, é unha conversa, esta conversa foi un pouco improvisada, vamos a dicir ou non, como que non contábamos con facela, pero claro, estamos nun día no que acabas de estrenar unha canción que eu teño aquí debaixo da miña cámara. Está aquí o título da canción, Tanto por loitar, un tema dedicado ao Dépor a banca, tamén o fútbol femenino, ás mulleres, agora falaremos deso. E claro, era unha ocasión necesaria e obligatoria que pasases por aquí porque eu sou deportivista, ti eres deportivista, estamos en previa de dous partidos moi importantes, sobre todo o máis importante eu creo que o do Dépor a banca, porque o que se está xogando xa o poder ascender e claro, tiñas que pasar por aquí, o sea, era obligatorio. Sí, foi é o que dis, unha conversa dun día para outro e un pouco random, porque non hai máis que ver, o que che rodea a ti e o que me rodea a min aquí en pantalla, non? Sí, hai que dicir que certa marca cervecera que está en moitos lados por aquí, aí detrás túa, e certa marca tamén de telecomunicacións Que podían... nos poden patrocinar cando queiran, non Estamos, pasa nada. estamos dispostos a que nos patrocinen tanto os teus concertos, o teu podcast, que tamén tes un podcast que hai que falar tamén, e o meu. Efectivamente, podedes patrocinar este contido ou mesmamente, por exemplo, en vez de facer eu un videoclip un pouco máis cutreiro hasta as 4 da mañá, pois igual ti patrocinando un pouquiño, pois pódese facer un videoclip máis xeitoso, non? Simplemente con aportar un pouquillo para a O, produción, para a grabación, xa estaría, verdad? Tampouco o que pedimos tanto. o que para ti é un pouquiño, para min é moito, querida marca. Podía estar ben, oye, xa como primeira petición que oye, aí queda, se alguén quere recoller o guante, pois seu é o guante, o sea, non hai fallo. Como vamos dicir que non? No, pero bueno, que é verdade, a ver, as cousas como son. Camisetas futboleiras teñen patrocinios por todos lados porque tamén de algún lado hai que sacar os cartos, pero eu debo decir, Dani, se me permites, vamos decir que o capítulo de hoxe está patrocinado pola teoría do 3. Sentímolo no corazón. Despois, se queres, explico o que é a teoría do 3, que dirás ti, vesme patrocinar aquí sectas. Pode ser. Sí, pero esa seta da cal eu xa sei cousas, vou facer o Ai, tonto. sabes Eu sei cousas. cousas, porque Sabe eu cousas. teño que dicir unha cousa, que eu non vou moito a Begondo, creo que este ano fun solo un día porque non me dá vida para todo. E Eh, tamén porque cando ven Dani perdemos, entón sí, é verdad, é o que tamén é non certo. Sí, poñemos. eso é certo, eso é certo. Pero eu leo as redes e eu sei un pouquiño, Sabes vexo cosas. vexo aí quenes estades e ten moito mérito, a verdade é que a tía do 3, oye, quero sabela en condicións, porque non sei moi ben todo, Sí, sí. pero quero sabela. Vou avisar a xente porque os que son, como se di agora, non, os OGs de aquí da Canle, eh, non vai a ser, ou igual sí, porque isto todo pode pasar, como a primeira conversa que tivemos, que un pouco máis e nos pasamos un día inteiro falando, porque MJ repetidor estivo nos inicios xa aquí da Canle, e aquel día estivemos, creo que 2 horas e media falando. Sí, porque eu son unha persona que me costa moito falar e non me gusta falar, entón 3 horas falando. Fora brutal, e hoxe non vai a ser tanto, ou si, non o sei, pero bueno, vamos a entrar en faena, se che parece, antes de poñer un poquinho en catro cousas que me apetece que a xente sepa de ti, porque daquelas falamos xa, non vamos a facer agora un repaso da túa carreira ni nada, pero hai dúas cousas que me apetece comentar porque, aparte do tema que ti acabas de sacar, fai unhas semanas, fai un tempiño moi pouco, sacaches outro tema que é Barco á deriva. Por falar un pouquiño desa Sí. canción porque, joder, creo que pa min hai unha reacción miña aí subida na canle, pa min foi e é un temazo e quero que fales un poquinho tamén desa canción para que a xente sepa que un poquinho o que estás a facer. Pois tanto esta canción como todo o que estou sacando dende, vamos, dende máis ou menos a altura de 2022 para diante,
claro, eu fago balance ao finais do ano e digo, boa, só saquei 3 temas, pero que son temas que igual levo anos currando neles e non é porque eu sexa Beethoven, é porque, por un lado, de pasar a sacar un disco con todo o que implica a todo o que pasou na pandemia, eu quixen entrar nun momento de procesos máis lentos e saborear máis as cancións. Iso tamén me vale tamén como punto de inflexión para eu sei que mañá si fago un longo que o vou enfrontar dunha maneira distinta, que por certo xa digo que plans hai, xa veremos por onde van as cousas, pero plans hai de facer un longo. Entón, claro, eu andiven as singles, pero singles que, claro, igual sae hoxe, pois como a Vilanel ou así, pero eu levaba un ano currando nel, en Barco a deriva estiven, pois eu que sei, cerca de ano e pico, por qué? Porque son cancións que o desenvolvemento vai un pouco en paralelo, non? É dicir, pois igual xa estou producindo Vilanel, pero xa estou a medio desenvolver Barco a deriva, etcétera, etcétera. Entón eu vou desenvolvendo pouco a pouco e despois as cousas dilátanse tamén, sobre todo por temas de axenda. Axendas dos estudios, axendas das persoas cas que eu quero colaborar, etcétera, etcétera. Entón, Barco a deriva tamén foi un proceso que veu a lume lento e eu o que sí que noto é que si ben as cousas se estiran, por outro lado é guai porque, por exemplo, mesmamente a canción que estrenamos agora de Tanto por loitar, hai algunha idea que se a desenvolvéramos a fume de carozo non saería. O feito de que as cousas estiren tanto dache tamén moito tempo para pensar e dicir que volta lle podemos dar por aquí. Entón iso está guai, pero bueno, hai que podérselo permitir, pero como non vivimos disto, pois nos lo permitimos, sabes? Eh, Entón Barco a deriva é un pouco iso e despois que é unha canción que moi visceral, destas que empezas a escribir e sae todo no momento. Saliu dunha idea máis ou menos inicial ata que é a mítica. Eu moitas veces teño as cancións como un cachiño de canción aquí, os bocetos, sabes, gravo cas notas de voz e así, outro cachiño ali e tal. E un día desto de que te lembras que tes aí esa canción, é algo tan simple como estar quentando leite no microondas, que sone o clink, e eu de repente dicir, ostra, que aquí unhas campás, e dicir, vouno maquetar no ordenador, e de repente empezar, pois eu que sei, ás 10 da noite, e acostarme ás 2 da mañá, porque non só dixen, ai, vou anotar esta idea, sino que fixen a maqueta da canción, ca idea que escoitades agora, o sea, ca idea que despois, obviamente, desenvolvemos en plan ben, pero eu cunha guitarra gravada a monte, coas ideas, cas campás, co tal, pum, todo aí na maqueta, porque cando sae, sae. E mm, entón, a esa canción só lle faltaba unha cousa, que é, imos producila. E foi pouquiño a pouco, e tamén se dilatou un pouco porque, claro, é a mítica Dani, sacar algo sin videoclip. Me cago en tal, o sea, que está moi bien, pero tamén hai que podérselo permitir. Eu xa digo, e dígolle sempre aos compañeiros, queixome sempre, pero tamén sinto que son unha privilexiada, porque en cousas como a de hoxe, que é tema do Depor, todo sacado a última hora, non teño pasta, non teño tal, me hago yo me lo guiso, yo me lo como, fago un videoclip, aínda que me deita ás 4 da mañá, sabes? Por fago, e non todos os compañeiros teñen esa posibilidad, sí. sabes? S Entón, sí, porque moita xente, joder, pode co tempo que ti levas, con todo o que ti tes a maiores da música, con todas as cousas que fas, claro, ti te podes permitir ir pouco a pouco facendo, sacando, tes a perseverancia e tes, pois, o tempo, iba a dicir o tempo libre, non sei se se pode chamar no, tempo é que libre o ou tal. problema precisamente é non ter tempo libre, porque precisamente o non ter tempo libre é o que fai que a velocidade a que vaias é sempre moito menor que a que che gustaría. E, é dicir, que me fastidia a min que as comparacións son odiosas, tanto por parte do público que non ten por que saber cal é a vida privada dos Mm, músicos. O público ás veces pensa, veche sacando cousas e di, se dedica de forma profesional, non sei porque ya non sacou un disco. E é rollo de, no, señora, é que outro, hai veces despois dos concertos que me di a xente, pero ti traballas desto, non? E cando dices, no, mira, que eu son autónoma, teño varios clientes, non sei que, e non, hai xente, o sea, xente, sabes, xa, señoras e señores, sabes, que non me creen, porque din,
veña, va, que ganas vas ter ti, sabes, de estar a 100 millóns de cousas e a isto a maiores. Eu, xa señora, yo tamén me lo pregunto todos os días. E sin embargo, igual, xeracións máis novas que están nese momento, sabes, que ni estudias, ni trabajas, ni tal, estás arrancando, basta que o Mm. proxecto che vai a ben, xa a túa vida xa é eso, xa entras de pleno nunha actividade profesional na que o teu tempo, a totalidade do teu tempo, é para iso, ou que te podes permitir dicir: "Mamá, papá, voy a apostar por isto un poquito", e igual tes un pouco de respaldo económico. Claro, os que andamos nos 30 e pico non che podemos andar con caralladas, sabes? E moita xente xa tendo fillos e estas cousas que sabes que hai que darlles de comer e non podes andar xogando ao trapecio, é dicir, tes que Mm. currar e non podes andar pois este disco ahora non teño pasta, voume meter ao disco, non podes andar con estas cousas, sabes? Entón, é dicir, é como unha carreira, tío, na que un empeza aquí e outro empeza 100 metros máis para atrás. Entón, é dicir, correr corremos todos, pero despois dende fora non podedes, non se pode comparar, porque é hasta de mal gusto, sabes? Pouco isto que dis ahora de ter os 30 anos, da capacidade e demais, é un pouco o que tamén fala a canción, non? É un pouco ese himno de falas da xeración perdida, de sentirse un pouco un barco á deriva, e un pouco tamén o que reflexas na canción, non? É un pouco, quizáis tamén a túa vida ou un pouco os teus sentimentos con respecto a onde estou, como vou, que fago, non? Mira, aínda falaba outro día cunha compañeira nunha conversa que sairá hai pouco do meu podcast, aquí metendo cuña, falábamos de que ás veces a xente que escribimos cancións, ás veces escribimos cousas das que non somos conscientes que algo dentro de ti está expresando algo, está berrando algo, e ti escríbelo, e mentre estás escribindo non eres moi consciente, pero cóllelo de volta un tempo despois, cando xa reflexionaches iso e dis, é que xa mo estaba contando eu. Entón eu con esta canción pasoume un pouco, non? De eu xa estaba berrando estas cousas e eu ca canción estaba sendo meramente ejecutante, eu sabía que eu quería escribir eso, que eu quería berrar eso, non lle daba máis voltas de porqué, pero despois co tempo dicía, claro, que eu xa me estaba dicindo a mí mesma, estou ata as narices. É dicir, Mm. porque nadie di que a vida sexa fácil, eu tampouco digo que non quero que ninguén me regale nada, pero que diso é do que fala a canción. A canción ten unha parte no medio, na que cando di porque me doi o corazón e tal, no videoclip nós representamos como unha escena random na que a MJ exploradora, que é por así dicilo a protagonista do videoclip, atópase como con unha versión poderosa dela, que o que fai é convertir, non, convirte o lume en moedas, o sea, o que representa iso é como rollo de isto é o que querías, non? Éxito e a vida resolta, toma, aquí cho dou. E a outra MJ rexeito, é dicir, por que? É ese rollo de non falo só do meu desespero, non me queixo por queixar, eu non me estou queixando de que eu queira que me toque a lotería para resolverme a vida, eu do que me estou queixando é do que eu quero ser quen de resolver a miña vida de por min. E hai xente que dirá, bueno, pois deixa a jaiteirada e ponte a traballar, pero es que, señora, eu a jaiteirada complemento con moito curro, o sea, señora, soy autónoma e curro máis cosas, entón, é dicir, que non é unha cousa miña, non falo só do meu desespero, non, xeración barco a deriva, por qué? Porque somos esa xeración que preparámonos en moitos casos moito, sabes, o sea, con Sí. carreiras, con másters, con algún con 2 másters, o sea, máis non podías estudar. Os teus pais facendo un sacrificio tremendo, moitos compañeiros traballando para poder pagarse os estudios, todo, o sea, entón ti preparaste para ao final ese rollo que che venden de, no, máis ou menos entre os 25 e os 30 ti consigues esa estabilidade laboral e non sei que. E Sí. ti ves que te matas a currar e te sintes inútil porque dis, aínda que me mata a currar, non podo pagarme de forma solvente unha vivenda, etcétera, etcétera. Entón, a xente, claro, é dicir, as situacións que hai. Entón, claro, chega un punto no que nós dámonos latigazos dicindo es que non lo consigo, pero que igual non é que ti non o consigas, é que igual estamos poñendo moita responsabilidade en nós cando tamén hai factores externos cos que simplemente non podes pelear. E ou realmente gañas moita, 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 moitísima pasta, o que no pasado sería ser casi rico, ou realmente casi que vivir só de forma solvente, etcétera, etcétera, é case unha utopía. Sabes, entón, tanto diso, da vida en sí, como tamén falo dunha parte profesional, o sea, profesional a nivel artístico de sentirme en terra de nadie. É dicir, eu amo Galiza, eu quero a Galiza, eu sei que teño aquí somos pocos, pero somos moi buenos, sabes? É dicir, sei que teño unha comunidade de seguidores que somos pouquiños, pero que é xente
Mm. a tope, sabes? Moi ben. E non a cambio por nada do mundo. Pero ao mesmo tempo Galiza é como ese rollo de ter que estar convencendo todo o tempo. E eu paso xa de convencer a nadie, é dicir, lo queres, bien, non lo queres, tamén, Bueno, entrar na roda do mainstream non depende só de facer moitas cousas ou de intentar dar cunha supuesta tecla, mm. sabes? Ás veces depende un pouco do azar, de os compañeros que me din, no, es que yo estoy mirando a ver si doy con la tecla, para mí é un erro, porque ao final estás obsesionado con eso, frustraste, porque igual Mm. lanzas isto e non o consigues, lanzas o outro e non o consigues, e ao final estás buscando ser outras versións de ti menos buscarte a ti, sabes? Ou lanzas algo que tocas esa tecla e despois nas seguintes teclas que estás pulsando non é a mesma Non é? e volves outra vez a baixar e aí, ostras, eso ten que tamén Sí, e despois, a ver, tal e como as tendencias van e veñen, por exemplo, grupos que pasaron, o sea, que tiveron unha progresión e chegaron a un punto e o petaron, si mañá deixan de estar en auge, obviamente vai ser un mm, proceso jorobado, pero saben, son moi conscientes do que é este ciclo vital, por dicilo de alguna maneira, os grupos que da nada pasaron a estar en auge, si mañá non o están, va a ser heavy la caída. E despois que as tendencias van e veñen. Dubido moito que algún día mainstream sexamos os cantautores. O sea, eso sí que quere decir, si eso sucede, eu sí que me sumo ás voces que din que el fin del mundo está cerca, sabes? Aí sí que pode ser. eu xa me espero calquera cousa, o sea, Sí, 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 eu sí. xa me espero por min estaría encantado porque eu escoito moita música e son fan de moitas cousas, pero creo que a min posme un cantautor ou unha cantautora e tiro por aí porque aí están grandes dos meus artistas favoritos que tiran e son dese estilo, aínda que algúns agora, pois, a mellor coquetean con cousas que igual non se como li outro día, os puristas do como era o que li outro día? Era un tuit que poñía os puristas do cantautorismo, Sí, que pode ser. É que, a ver, tamén che digo que hai xente que concibe a canción de autor como Serrat bueno, Serrat e pouco máis, o sea, que hasta Sabina, sabes, por esa regla de tres se tampouco sí. desmarca, sabes, porque, ui, es que le mete non sei que. É dicir, eu que sobre todo empapábame moito de Ismael Serrano. A ver, Ujú. Ismael Serrano nadie pode negar que sexa un cantautor, pero, é dicir, discos como La Llamada ou así, é dicir, coqueteo incluso ás veces medio co reguetón e así e tal, pero non perde nunca a súa esencia. Eu sí que debo decir, sempre digo que eu son cantautora, pero tamén asumo que eu son unha artista en xeral moi rara, porque hoxe lanzoche unha cumbia máis reguetonera e mañá póñome como nun barco a deriva, outra vez vou ao pop rock máis duro, pero igual pasado mañá sacoche unha canción máis íntima. Claro, é que eu, sabes que, eu concibo as movidas máis de e iso vai na miña contra, pero é o que a mí me mola a nivel, o sea, como eu disfruto a nivel musical pa mí o importante é a canción, é dicir, o que eu contei aí e o que che quero transmitir é o fundamental, e para min o estilo e os instrumentos e pa min é como eso, pois como cando modelas un Mm. xarrón ou algo e dis, ahora ímolo pintar. Entón, claro, para min o estilo e todo eso é a pintura. Que pasa? Que así é moi difícil ter unha coherencia musical de sonido. Por exemplo, no meu caso, eu igual prefiro renunciar a iso e venir a pasármelo bien porque, tío, é que mañá igual eu deixo a música ou non estou aquí e quero que as cancións Mm. sexan o que eu quería contar e non lo que responda a lo que un erudito quiera, porque o erudito non me vai vir nin a pagar o disco, nin a resolver o mes, Tal cual, sabes? tal cual. Entón, é dicir, eu sacrifico outras cousas e sei que vai na miña contra, pero bueno, que eu viñen aquí a xogar, como a quen di. Pero ese é o rollo, a canción de autor pa min, máis que un estilo, é unha filosofía. E hai como elementos que definen moi ben se eres cantautor ou se eres outra cousa. E entre outras cousas é tamén como escribes e como fas as cancións, non unha detrás da outra. Mira, tamén comentabas agora, decías de que gravaches unha conversa para o podcast que tes Sí, e, joder, tes un podcast canto conto que a min flipame porque falas agora moito, non, de hai cada vez máis podcast, cada vez máis xente facendo e no teu caso está guai e mólame
porque levas e falas con xente que non ten tanta presencia en outros sitios como poderían ter outra xente de calquera disciplina, o presentas dunha forma que falas do artístico, falas do profesional, pero tamén falas do humano e do personal, joder, creo que, aparte, publicas un podcast hoxe, publicas un podcast dentro de X tempo, En teoría é mensual, pero a veces no. bueno, é un Pero eu vou intentar manter esa filosofía mensual, sabes? Se a xenda non se me descuajiringa. é o podcast de Rodinger, non? Que é mensual, sí, pero non está vivo o gato, non está Es que mensual en versión MJ, que, sabes? A ver, é que tamén debo decir, ahora que dis isto, por que se me descuajiringou un pouco a xenda do podcast? Porque tamén empecé a facer un programa de radio para a Radio Galega que se chama De lá para cá sobre música portuguesa, algo que me mola moito, pero claro que tamén me quita moito tempo, porque ademais eu son de la opción máis sencilla ou la opción máis complicada. La máis complicada claro sempre. que sí. Entón, é dicir, eu si podo facer un programa no que che rizo o rizo 20 veces, non che vou poñer aí, veña, ala, música, maestro, sabes? E xa está, mólame. Eu fago o que a mí me molaría escoitar, é dicir, o que eu espero atopar Hmm. cando vou a escoitar un programa, é dicir, cuéntame algo máis, non me poñas un disco sin máis, sabes? Porque entón bástame con ler un tuit no que me digas, escoita este disco, e xa o Simple, escoito. sí. Contame algo, porque ademais, sabes que sucede? Ti isto valo entender perfectamente. É dicir, a maioría da audiencia é pasiva, é dicir, consume o que lle chega. Sabes? E hasta pode haber cousas que lle molen moito e consume o que lle chega. E se un artista lle gusta moito, pero moito, moito, tenlle que gustar, si, igual aí é proactiva, e bucea, Hmm. e busca información, e así. Pero precisamente esa audiencia moitas veces o que necesita é xente que sexa proactiva, como a ti, como a mí no caso portugués, que un pouco lles poña as cousas encima da mesa, lles recomende as cousas em, E cunha base, e cunha explicación. claro, que lle digas, pois jova, esta canción ven daqui, mira do que fala, mira que instrumentos usa, tal. E esa persona, no momento no que lle poña esa canción, vai ter unha experiencia completamente distinta a que se escoita de xeito random sin máis, sabes, na radio de, sonou, e xa está, Hmm. sabes? Entón é un pouco ese rollo. E claro, é o podcast, como é presencial, hasta ahora canto conto, que é o meu podcast, sempre o gravei presencial, aínda que non renuncio a gravar algún capítulo online porque bueno, evoluciona a tecnoloxía, sí, pero hasta ahora sempre foi presencial. Entón, combina axendas, combina historias, é o que dicíamos antes, que ao final eu estaba co single de Barco a Deriva, co videoclip, apagando lumes, moitos lumes, Dani, sabes? É que dedico máis tempo a apagar lumes que a facer cousas, entón eu dixen, non me dá a olla, teño que retrasar un mes o podcast e non pasa nada. A ver, é o mesmo que cas cancións, non? Ao final, o fas porque queres, no caso de Canto Conto, fas porque queres, porque é o teu hobby, Sí, apetéceche, e ao final, oye, a xente o quere, ou pode querer unha vez ao mes, ou pode querer tal, pero ti tes que facer no que ti poidas como poidas, e o que dicías, se a xente lle vale que o publiques agora, dentro de 2 meses, ou dentro de 3 meses, ou dentro de 4, pois perfecto, é non lle vale, pois xa como é está. algo que fago por amor ao arte, porque aínda non nos patrocina ningunha das marcas que nos rodean neste preciso instante, Que pois dende que este publicado isto, en breve que vai a estar en publicado, breve vai sonar o teléfono, Poñedevos en contacto un privado, verdad? Que os privados os lees sin problema ningún e poden patrocinar outras marcas, se outras marcas din, joder, pois eu quero patrocinar tamén. Toda marca Sí, sí, sí. Voulle dicir eu que non. No, pero, a ver, o rollo é ese, e despois que eso, que eu para o podcast, nun momento no que o que se puxo de moda é podcast de conversar con xente famosa, eu dixen, e tamén a nivel Galicia, vale, que está guai, é a tendencia, pero eu dixen, a ver, vale, que a primeira conversa con Pablo Meixi, que é famoso, as cousas como son, pero eu non quería conversar con Pablo. De feito, eu cando conversei con Pablo, el, de feito, foi ese día que me dixo: "Tía, non digas nada, pero marcho pa Madrid", sabes? O sea, aínda estaba nese momento. Eu quería conversar con Pablo non porque, te está yendo bien e tal, no, é que o Pablo xa o coñecía de moito antes e para min o curioso de Pablo era como aquí se lle cerraron moitas portas a nivel Galicia, sabes? Non é como que medio se lle abría unha porta a 1 centímetro, pero non lle daban a oportunidade e o tipo fixo o seu camiño, pim, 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 e mira ahora onde está, sabes? E era tamén cuidado, como un tirón de orellas de dicir, tío, é que sí, este ao final tivo que facer o seu camiño en castelán, sabes? Para chegar á audiencia que quería chegar
non porque non poderlle chegar en galego, sino por quería vivir desto, entón como quería vivir desto, pois tiña que explorar outros camiños, pero durante moito tempo estivo facendo humor en galego e casi non lle facíades caso. Pois, es que o problema para min non é a lingua, o problema é como a min, eu digo, pois calqueira día deixo de dirixirme ao público de aquí, e non quere dicir que deixe cantar en galego, pero é que, é dicir, si Galicia non lle interesa o que fago, pois igual canto así po aire, a ver se lle interesa un pouco máis, sabes? É un pouco como cando se fala se fala da fuga de talentos dos científicos, da xente que ten que irse fora de España, non? Que se fala, por exemplo, a nivel xa España, e teñen que se ir a outros países para levar a súa carreira, é un pouco o que dis agora, neste caso, pois, o facer calquera humor, cancións en galego, un pouco eso, non? De, oye, fas en galego, se non a xente non lle interesa, polo que sexa, non? Porque hai moitos motivos, pois, bueno, hai que probar e se ti queres Claro, vivir, pois, é que non se trátase de que é que ás veces encaixas e outras non, e eu non considero que non encaixe ao 100%, pero é dicir, cando levas tantos anos e unha das cousas que eu pensaba que era, buah, é que o meu escollo é que non teño os medios para facer cancións, sabes, ben feitas a nivel mm, estudio e pero agora xa non é esa excusa, que tamén pode ser que, a ver, a razón de non me mola tu música, punto, está aí e é super válida, sabes? O sea, as cousas mm, como son. Pero é como o rollo de eu sí que sinto que non hai o xusto beneficio da dúbida en canto a que eu mido iso nos tantos bolos aos que vou me ven xente ao final dicindo te acabo de descubrir, me encantó a estas alturas do partido, entón dis ti, home, pois como é que levo aquí 10 anos pintando a mona, porque non lle din chegado a todo o público e cada un ten a maquinaria que ten. E tamén, cando generas moito, tamén tes máis pasta para estar dando a brasa todo o tempo. tal cual. Entón eu dou moito a brasa, confeso, sabes, pero dou a brasa de forma mecánica, que é a única forma da que podo dar a brasa. Mira, xa vamos a poñernos agora a falar de Sí. tanto polo e tal, pero dicías agora o podcast tamén que tes na Radio Galega, podcast que a min me interesa moito porque eu como amante de descubrir música, de buscar artistas novos, de buscar artistas que levan anos, e saber, pois que haxa alguén, non, o que diciste un pouco, eu que dicir que a música portuguesa son un pouco pasivo, cóstame navegar eu por min mesmo Pero para iso nese xa estou nese eu. mundo, pero claro, ahora chegas ti, fas o podcast e preséntasme xente novel, xente que leva currando joder, eu dicíacho a ti, un día creo que che dicía, non sei, che cheguei a dicir ou che comentei, que eu no Caudal Fest, do ano pasado, por exemplo, que estivo o Chico da Tina, eu vin ali e dixen: "Hostia, que é isto tal?". Empecé a buscar e empecé, dixen: "Hostia, Chico da Tina, da pareceume curioso". Tina. E ali en directo foi unha cousa que me volou a cabeza porque non me esperaba eso. Foi unha locura, e dende esa non o escoito todos os días, pero teño aí de forma recurrente Pero é porque bo personaje este, en E directo de foi feito, no programa que se vai emitir hoxe, ao final sae Chico da Tina, mira, da joder, Tina. pues que soledad É xusto. que, tío, é que é casualidade, pero, por exemplo, este ano no Caudal Fest está Ana Lúa Caiano. Ana Sí, Lúa Caiano ahora mismo en Portugal está, e hai un ano, a min faláronme da Ana Lúa Caiano ao final dun concerto, unha das road managers da súa tal, dixome: "Tes que escoitar esta chavala e ademais vai estar en Vigo en tal data". Vale. Eu dicindo: "Non a coñezo de nada". Hai un ano, pero non é isto non é que caiga del cielo, é que aquí hai moito pico e pala detrás e sobre todo moita estrategia de xestión, de boa xestión dos artistas, de no, vamos a meterlo en todos lados cuanto se pueda e a quemarlo todo e a ver si nos hacemos de oro. Non van mm, con esa filosofía, eles van ca filosofía de vamos nalgúnas ocasións a gañar, noutras a invertir, por non decir perder, a facer unha carreira moi pensada de que se axusta a este estilo de música e este artista, que é bo para ela que non, e tan importante é saber a onde vas como onde non vas, porque iso tamén é perjudicial para o teu proxecto. mm. E, bueno, o tempo demostrou que iso á larga dá froitos, pero xa non a nivel portugués, sino a nivel internacional. E entón é o que che digo, eu convido a xente a escoitar o programa non por nada, sino porque, jode, ten moito curro detrás e eu mesma facendo
descubrín cousas que se non tivera que facer o programa non as descubriría nunca, tío. É que eso está guapo. A min pásame un pouco aquí cando quero a mellor traer xente ou compartir nas redes algún artista e claro, eu póñome a investigar dentro das meus posibilidades, empezo a buscar e encontro cousas que digo: "Joder, é que como mola e que alegría tela descuberto", e supoño que te pasará a ti, de alguén que escoite o programa e despois che diga: "Oye, pois isto que escoitei, gracias por recomendarme isto", pois tamén mola, non? Dicir, oye, pois acerqueille a alguén a este artista e sobre todo, pois neste caso que estando como estamos ao lado, ten narices que os galegos non coñezamos a música que hai en Portugal e eles tamén que non coñezan ao mellor a música que hai aquí, sendo como somos irmáns que Claro. somos que estamos pegados e temos moitas cousas en común, non é unha pena que non saibamos máis. Sí, tamén eu facendo o programa tamén noto unha das miñas pretensións é xa non só que a xente de aquí abrace máis a música portuguesa, sino que, jova, é que estou chegando a falar con artistas que, ollo, non son calquera en Portugal. Ana Lúa Caiano, que me concedeu unha entrevista que eu Ujú. dicindo, guau, tío. O Miri, que saliu outro día e acababa de sacar unha colaboración con Xosé Lois Romero e Liborio, o sea, estas cousas que tal. E outro día falei con Walter Lobo, que sairá máis adiante a entrevista, que xa che digo que en Portugal é que non son calquera, dígocho en serio, sabes? O sea, que non é Ana Moura, pero tampouco é alguén que acaba de empezar, o sea, Mm. que decir, é xente importante. Tío, tamén me mola que eles, ao facer a entrevista tamén quédanse co rollo de bueno, en Galicia están mirando para nós, sabes? E que queden así con ese rollo e todo o que sexa favorecer a despertar esa curiosidade mutua, é benvido, tío. Pois xente, bueno, como sempre, vale, debaixo dela, que a que está máis abaixo, vai estar todos os enlaces para que escoitedes e escoitar o podcast, todos os programas anteriores, o que sale hoxe, o sea, pois, ahora quedadevos aquí, porque ahora vamos a falar de tanto por loitar, esperar o final, e despois ides a escoitar o programa, a ver esas novidades, a escoitar a Xico da... Como, buah, que iba a dicilo... Xico, datina, datina. É que a canción De, é así. E ten unha canción que é presentación, como era? Bueno, xa aparece de, no top 5 de Spotify, aparece aí, Sí, sí, sí. Pois, así, ides a descubrir porque xa vos digo, el, sobre todo, hai un volume a cabeza en directo e así que tedes que facelo, pero vamos a falar do principal de hoxe, do principal deste fin de semana, e do que estamos a falar de Tanto por loitar, esta nova canción que xa está disponible o tedes en Spotify, en videoclip. Igual cando salga isto, igual un poquiño antes, xa está, igual mellor un poquiño despois, tamén vai a ter un vídeo lyric moi chulo. Porque conta aí que MJ estivo hasta as 4 da mañá acabando de editar o videoclip. Vale, entón esta cara se me perdona, vale, non pasa nada. Ves o que vai o que di ela a xente de estar tal ata as 4 da mañá, o sea, a canción sale hoxe, ata as 4 da mañá facendo o videoclip, hostia, eso ten mérito e é pa aplaudir, Eu dixoche unha cousa, Dani, eu estou moi na fase de dicir, pa que vou facer as cousas, total a xente non lle interesa, pero neste caso dame absolutamente igual todo, porque dame igual que non as coite nadie. Eu fíxeno por e para as xogadoras e moito máis alá, sabes? Pero eu é como rollo de eu estaba ali editando e dicindo, bueno, esta é a parte milén, sabes? Nunca mellor dito que aquí patrocinando, sabes? Esta é a parte milén e este gol que aparece na canción é un gol de milén. Teño clarísimo, sabes? Entón, nese momento eu estaba rollo de, venga, é o único que me interesa. Parte Milén dunha canción que sale agora, 19 do 4 de 2024, pero que xa leva feita ou, bueno, planeada, non, porque foron cambiando cousas, pero leva planeada dende o 2019. Sí, porque eu quero aclarar aquí que lanzar isto ahora ás portas dun hipotético ascenso que, ollo, aínda poden pasar moitas cousas, pero teñamos un pouco de fe, sabes? Non quero parecer rollo de se sube al carro oportunista, sabes? Ui, tal. No, de feito, esa canción sí que xa que empecé a rumiar un pouco inspirada por ese temporadón que fixemos en primeira, pero é que seguí o sea, esa canción remateina na temporada na que, estabamos facendo, pois as cousas
non ían moi ben en primeira, que foi o ano que descendimos. Entón, é dicir, non é rollo de vitorias que vían derrotas que mal, sabes? De feito, eu aquel ano cheguei a contactar por primeira vez co Depor, un pouco insistindo en con máis razón quero sacar isto adiante porque creo que ahora que as cousas nos van mal é cando máis con máis razón ten que salir. E de feito eu, claro, porque producir a canción non é dun día para outro, non se produce dun día para outro, leva tempo. Entón, de feito eu, tal se deron as cousas que o primeiro ano que estivemos en segunda, íamos de primeiras, ía todo moi ben e ao final, como ves, é que ás veces as cousas en 3 partidos se te tuerce todo. E ao final Mm. acabamos xogando a playoff para non descender, o sea, unha movida así. E eu lembro que elas ían xogar no campo 3 de Abegondo, que eu estaba indignada, porque eu era de, non pode ser un partido tan importante ir ao campo 3, e eu non podía ir velas, e aínda me jodía máis. Entón eu estive grabando esa tarde anterior a canción versión acústica que cheguei a colgar Mm. en internet, a ver, discretamente, colgueina en Instagram, pero incluso en riazor.org e así, compartiron e todo o rollo. Quero dicir, non é unha canción que eu me saque da manga ahora este ano, sabes? Sí, que non pensa a xente, tamén che digo unha cousa, quen che coñeza un pouco ou quen che siga en redes sabe perfectamente que ti non te estás subindo ao carro. De feito, se alguén pode dicir ou pode afirmar que é seguidora férrima, que é aficionada do Dépor á Banca, eres ti, mais todas as túas compañeiras que ides todos os partidos ou prácticamente todos os que podes a Abegondo, o sea, que non te estás ahora mismo unindo a algo, senón que levas dende a súa creación, porque aparte ti eres alguén que o fútbol sempre estivo presente na túa vida e como contas no vídeo que subiches para promocionar a publicación da canción, pois de pequena faltábanche os referentes ou porque non existían e non había os referentes como agora as novas xeracións poden ter de mulleres xogando fútbol. Claro, é que de feito fixen como ese vídeo como adianto da canción, que realmente non é como un quecemento, non? Antes da canción, que precisamente collín extractos de audio dunha das conversas do podcast que é con Patri López, que o ano Mm. pasado tive unha conversa con ela moi interesante, por certo. Patri López, pois hasta o ano pasado formou parte do Dépor á Banca. E precisamente, entre outras cousas, pois eu tamén falei, non, un pouco do que vivín eu e así, que o tema é ese, que eu por eso eu non fixen unha canción, eu podía facer a mítica, vamoslle facer unha esto, ademais vou dicilo tal cual, vamos a hacer unha canción las chicas, que bien, lo, vamos de por vamos, venga chicas, estas cousas, Mm. non, de LOL, sabes? E eu digo, no, é que pa min, o sea, para empezar, claro, ás veces demasiado abstractas son, non? Porque a canción é moi poética, sobre todo ao inicio, non? Poida Sí. que sexa o peso de tanto silencio, camiñar coa vontade de chegar, andar no medio da nada sen rumbo marcado, e que ese é o sentir, non? Que tivemos moitas, que era como rollo de a mí me mola el fútbol, pero estoy aquí, pero yo non sei que pinto aquí, porque estou de infiltrada no medio dos rapaces, sabes? Ese é un pouco o rollo Mm. que eu ollo, comento todo isto, pero debo decir que feliz da vida cos compañeiros que tiven, que o pasei moi ben con eles, que aprendí moito, entre eles xoguei co señor Fran Cañotas, gran persona, peor portero, las cosas como son. Bueno, a ver, non me vou Bueno, meter con el, no, pero pero si era mal porteiro, era mal porteiro. Tampouco podes dicir que a era bo ver, porteiro se non o era. A ver. podes dicir que os teño visto peores, pero sobre todo de Fran nunca olvidarei 3 cousas. A primeira era o ben que o pasabamos, a segunda é que pola súa culpa nunca din tantas voltas ao campo, sabes, de venga, pois si nos calláis, vueltas al campo. E despois que cando íbamos no autobús a xogar, el iba inventándose xogadas e retransmitíndoas, cousa que despois acabou retransmitindo partidos para Galicia en goles. O Ya, sea, esas cousas de que xa proxectas, non? Dende a é que infancia. ibache dicir precisamente que igual o seu talento non era parar goles, senón narralos e estaba a súa vida profesional no ámbito deportivo, pero en outra parte fora do campo.
Bueno, é a miña tamén, as cousas como son, porque eu é a mítica de que din: "Venga, la chavala de delantera", e o meu forte non era marcar goles, aínda que unha vez marquei un hat-trick, cuidado. Bueno, aí Pero está. sí, eu era moi rápida, entón, sabes, si me pos na banda, cuidado, porque igual outra cousa non, pero correr, corro moito, sabes? Entón, bueno, cada un vai atopando o seu lugar. Pero é iso, que eu Mm, veño dun pasado no que, mesmamente, jova, é que nunca o olvidarei, ata cheguei a ser, socia do Dep por un tempo, importante, porque claro, eh, é dicir, non sempre puiden, aínda que aquí tiñan unha peña en mm. Arzúa, e non che sabes, non podía ir con eles sempre, pero xa dende unha edad así que xa era un poquiño máis era chavaliña, pero xa tiña edade, veña, vá, pois levámoste a Coruña, tal, non sei que, ostra, eu lembro de ir ver que moitísimos partidos de ver, o sea, eu estiven no 4-0 contra o Milán. O sea, é que vivir ese partido, sabes? O sea, cando agora comparten rollo de que bonito foi isto, eu, pois estar no campo non o sabes ti ben, tío, sabes? E claro, quen eran os meus referentes? Pandiani, Macai, sabes? É que eu dicía, eu cando os meus compañeros dicían, yo quero ser como Raúl, yo quero ser como non sei que, eu dicía, eu como quen quero ser, se eu son unha tipa, non vou ir a ningún lado. E eu lembro de dicirlle algunha vez ao meu pai así toda ilusa, jo, é que, sabes, como ten que ser para unha persona super deportivista e que lle guste o fútbol, chegar a poñer esta camiseta, sabes, algunha vez e defender nun campo estas cores, Mm. sabes? É dicir, non é que ese fora o meu destino, porque non estaba feita para eso, pero non tiña a posibilidade nin de soñar con iso. Porque eu dicía, isto Mm. é unha utopía, entón ya non sueñes, sabes, olvídate. Sí, pero quizáis a mellor xa non é que ti non puideses valer para xogar ou non, sino eu creo que tamén o non ter igual ese referente ou esa ilusión de eu podo chegar a xogar en Riazor, defender este escudo, que moitas veces igual Xa tamén non desenvolves, provoca claro, que igual ti non vayas a adestrar ou non teñas esa intención de, "Buah, que para que sí, me vou esforzar porque total claro, aquí non vou a chegar a nada". Igual como cantante, pois sabes que podes chegar porque xa vai habendo e houbo nestes anos referentes mulleres que tiveron a claro. súa presencia. Igual no fútbol tamén eu o vexo, non, agora que se ve tantas nenas dende pequenas querendo xogar e tantas talentosas que están chegando a primeira división en todos os lados e dicir, ostras, é que igual é porque paras a mitad de camiño de é que para que me vou esforzar ou vou tentar facer porque se non hai donde podo chegar. Sí, e despois que, a ver, que non se trata tanto de facer ou non facer en base a dicir, isto é como quen canta pretendendo ser Shakira. Entón, é dicir, pois igual vas levar moitas desilusións, Mm. non? É dicir, non todas vamos ser Ainhoa Marín, non todas vamos ser Milén, sabes? Non todas vamos ser Alexia, non todas vamos tal, pero é que non se trata diso, trátase de empezar por ter referentes, porque iso é o que che empurra a decir, pois mólame isto, pois quero facer isto como ela, pois quero tal. É o que me pasa tamén a min a nivel musical, cando me desanimo digo, bueno, pero mira o que fai fulanita, e mira tal. E mola moito, o sea, é moi importante ter referentes para ter como esa guía de decir, jo, pois tiro por aquí, porque esta persona alenta, a mí esta persona tal. E elas, é dicir, elas non son conscientes, e igual vennos de repente a un grupo de ya señoras, sabes? Porque xa temos en torno a 30, sabes? Quero dicir, non somos nenas de 5 anos que ao mesmo tempo temos a ilusión e o sentir de nenas de 5 anos. Entón, claro, ti velo dende fora dis, estas muchachas están un pouco desequilibradas, pero é que realmente houve un desequilibrio que é que nunca tivemos a posibilidade de vernos reflexadas aí. Entón, de repente, é como que como non o vivimos na infancia, estámoslo vivindo ahora de adulta, sabes? É dicir, as que están ahora mismo no momento profesional non son conscientes do que é para nós, sabes? Das que pasamos por iso de non vas a ningún lado, olvídate, ya está, ou incluso ter que aturar moitas cousas, e ter como ese rollo, non, pois de aquí non paso, porque non podo ir máis allá e tal. O sea, pois para nós é como ver iso reflexado e ver tal, é como unha mezcla de sentimentos entre orgullo, entre verte representada, entre, sabes, son moitas cousas. E eso eu creo que nin calquera o vai entender, nin o sea,
sin querer ser polémica, pero nin moitos homes, porque Mm, é distinto, tío. É dicir, como home sempre te vas ver reflejado, pois, en como vai o fútbol masculino, non? E sabes que igual non xogas no Dépor, pero podes xogar nun equipo, se eres máis ou menos bo, aínda podes xogar nun equipo máis ou menos sí. xeitoso, sabes? Sempre E vai estar a aínda opción facer algo. dun equipo de terceira división, irte fora de España a calquera equipo de calquera país Sí, podes, E o fútbol de salir peñas incluso, claro, que e que falen de ti no Galicia en goles, de dicir, por fulanito que xoga no Arzúa mismamente, mm, sabes? E sabes que, é dicir, inda non sendo futbolista profesional, sabes que sí, inda podes facer algo no sí, sí, fútbol. E sí, para nós era como o rollo de pa onde vas, Mari Carmen? Inda por riba a falta de visibilidade absoluta que eu sufría moito, que dicir, o Dépor sobre todo os inicios, é que non o podías ver. Despois, por exemplo, eu quería ir a Begonda e non era socia, porque é dicir, eu chego un punto no que deixei de ser socia, entre outras cousas, por temas vitais, que rollo de eu non podo ir casi nunca a Riazor. Como vou ter un carné, sabes, para non ir mm, nunca a Riazor? Claro, que pasa? Eu a Abegondo quería ir, sobre todo cando me cadrou así no momento no que eu estaba xogando no Arzúa e todo o rollo así, eu quería ir e por axenda non podía. Basta que un día poidese o acceso era solo para os socios, sabes? E é como rollo de e nós mandando mails de: "Por favor, véndeme unha entrada, o sea, que che estou ofrecendo cartos, mm, non lo estás viendo venir, sabes? Que estoy dispuesto a pagar por esto, aunque te parezca increíble, mm. quiero ver esto", sabes? Entón, claro, son cousas que dis ti: "Jo, o importante que é, sabes? Que poder acceder, poder ver", e cando o Dépor xogaba fora, que non o po que en moitas ocasións non o podías ver porque non se televisaba. O sea, ainda xogando en primeira, era un Cristo. E agora en segunda, bueno, é que as cousas foron mellorando un pouco, pero ti non sabes a angustia pa nós dos partidos que son fora e non se retransmiten, que é rollo de, bueno, pois tal, e de vez en cando vibra o móvil e ves que marcamos un gol, pero non sabes se estamos jugando bien ou jugando mal, si te empatan, sabes? É dicir, diste, quero ver o partido, sabes? Entón, Un pouco todo o que estás a dicir, porque claro, a canción, dicías ti que é unha canción moi abstracta porque fala do Dépor, pero fala de todas as mulleres que levan loitando para que a situación actual este, para as que estades ou están loitando para que a cousa mellore e cada vez vai a mellor. O dis na canción, por exemplo, porque a canción é para analizala frase a frase, por exemplo, de tanto verlas no deserto que dicen alento un pouco todo o que estabas a explicar agora, non? Estar aí sí, sola, sen saber que, incluso nestes anos no que xa o fútbol femenino empezaba ou empeza a ter repercusión, un pouco tamén dicir, vale, está aquí o Dépor a banca, pero onde podo ver, que medios o están a seguir, incluso o propio Dépor, que isto tamén eu vou a dicir eu polo menos, non? Que a visibilidade que o propio Dépor lle daba, incluso agora tamén ten máis visibilidade, pero se pode mellorar, non era adecuada á situación na que estaba dun equipo que o estaba petando en primeira por aí tamén faltaba un pouco de incluso a veces nin publicar que se xogaba prácticamente. claro, eu creo que ás veces, o sea, a sensación que teño eu, pero claro, é moi fácil ver os toros dende a barrera, sabes? Porque unha cousa é o que eu vexo dende fora, pero eu como persona que curro pois en marketing e en comunicación, sobre todo en comunicación, dos meus proxectos, dos meus clientes e así, doume conta de que unha cousa son as cousas por fora e outra cousa é por dentro, no sentido de que imagino que non todo é dicir, pois non se hace isto e xa está, sabes? É moi fácil dicir isto. Ahora ben, que sí que teño a sensación como seguidora de que moitas veces hai trens que lle pasan así ao clube e non os veo, non os quere ver ou chega tarde, sabes? Que eu digo, bueno, máis vale tarde que nunca, Mm. pero hai cos que non se aproveitan, sabes? E eu creo tamén, e non só, porque eu debo dicir, eu mentres mira, vale, igual eso, dis ti, bueno, pódese mellorar, pero o feito de que siga en pé e de forma firme a aposta polo feminino Mm. e que esa aposta sexa de seguir e de mellorar, eu xa me dou con canto nos dentes. Pero sí que ás veces creo que, e en xeral, non é o Dépor, que hai como unha tendencia de como que non se tiña moita fe en nós, sabes? Bueno, aínda hoxe ti entras en Twitter, gran red social, dependendo del día, ti entras en Twitter, calqueira movida, aínda onte, unhas declaracións da Aitana Bonmatí, vas aos comentarios, es que sois unas inútiles, es que no generáis visibilidade, es que non sei que, eu digo, mira,
eh, non é verdad que é que non se trata de comparar, pero no momento no que falas de que o Barça femení, son capaces, o sea, é autosuficiente, Mm, sabes? Entón, eso xa é rollo e rabé quen rabé. Eu creo que hai que camiñar cara a iso e saber que, é dicir, non é que ás veces non se desperte interés, é que crese que o interés é menor do que é. Como, por exemplo, pois no caso do Dépor, si ti pos á venda camisetas que son delas, ca publicidade delas e que ves que é delas, se compran. mm, Entón, si, non se compran na mesma tal, pero ves que hai un interés, entón, facilita eso. Ou, por exemplo, que 4 frikis que iramos ir a algún partido fora, pois poder saber horarios, poder saber como mercar as entradas, é dicir, das por feito, é dicir, ás veces damos por feito, moito, en general, non decimos, pero a xente que vai querer desto ou así, mm, sabes, ou a xente realmente vai interesar. Pois sí, igual empezan sendo 4 frikis, pero 4 frikis é no partido de hoxe e mañá son 5, mm. e pasado son 6, sabes? E nadie di que dun día para outro vaiamos a facer unha excursión 500 personas. Non di eso, pero ostra, que de repente se desplacen 4 frikis, cando antes non se desplazaba ninguén ou só se desplazaba un, ostra, pois quero dicir, como que hai un certo movimento e as cousas Mm. todo empeza por algún Ou lado, como abrir Riazor, por exemplo, outro día ti abres Riazor, pois claro, é certo que outro día contra Europa, pois non se encheu todo Riazor, No, pero e pero había moita xente, sí. non éramos 500 persoas, cuidado, mierda, é verdade, ese día estaba e empatamos. Fuches, non vaias este domingo, non me Buah, jodas, é que que é vai verdad, papar acabo de caer, partido. digo, iba a dicir ese partido, Xa e decía claro, eu que ese partido non, eu dicindo, este partido ten un gafe, este partido ten, en sí, Bilbao non estabas, dime que non estabas en no, Bilbao. bueno, Bueno, pero ese día vin a segunda parte polo teléfono, pero non pois estaba no, alí. Dani. De feito, o gol o día de Europa, o gol, que nos meteron foi na portería na que eu estaba. Dani, Eh, non me jodas. A sí, ver, vamos terche que facer un ritual de palo santo, porque vai estás a ver, eu pasado. creo que o domingo antes de entrar ao partido con todas as de teoría do 3, igual me tes que facer ali algo, levarme auga santa, auga non sei que, Mira, todo fora pa coñas, partimos, decimos de coña, que hai que facer así algún ritual, porque non eres o único gafe. pu Hai algunha persona tamén gafe, non? pois Entón igual decimos, algún ritual hai que facer porque non queremos que os gafes nos fastidien o partido, eh. pois igual Sí, sí. porque eu teño intención de ir o domingo, pero igual a mellor non vou. Visto, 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 visto. Espera que vayamos gañando 3-0 E e e despois aí entro. entras e xa en 2 minutos 3-3, sabes, unha cousa así. Pero sí que é verdade o que, joder, abres Riazor, vale, non o enches, pero se ti non abres Riazor e non pos á venta, vale, pois lóxicamente unha grada, para que se echa Sí, a grada, sí, vas pouco a sí. pouco, tal, me parece perfecto, non? Para que mellor que esta xente concentrada que non tan separada. Pero se non pos un partido destes en Riazor, non sabes canta xente pode chegar aí, non? A veces hai que probar para saber se a xente vai ter interés e non pode dicir, buah, claro, non enchen Riazor, pero probaches a levalas, a levar o equipo 5 6 7 8 veces a ver si Pero que, vamos a ver, a xente que di non enchen Riazor, esa xente eu non sei de que guindo caeu. Porque é dicir, nadie está dicindo, es que non se le dá visibilidade al femenino, se le diera visibilidade, enchíamos Riazor. Nadie está dicindo eso, porque é que estamos en crecemento, pero é un crecemento progresivo. mm, O sea, é dicir, tal e como eu non me poño a decir cousas imposibles, nin a clamar ao ceo cousas imposibles, tamén que non me veña a xente con historias random, porque é dicir, o que necesitamos é que se nos empurre e que se nos acompañe nesa progresión, que eu creo que é o que está facendo o club. Eu creo que isto non é meramente só un apoio ao equipo, é que ti imagina, si po ano estamos en primeira, cando xogues contra o Barça ou así, donde te metes? É dicir, que sí, vas pa Abigondo, pero e non é polo rollo de, bueno, que como é o Barça toda a xente se apunta a un tal. Hai é que ti mira, ahora mismo o Barça está nun momento no que move moita xente, como se di, amigos e extraños, sabes? Quero mm. dicir, entón, é dicir, pa quen diga que o fútbol feminino non genera interés, sabes? É dicir, ti mañá dis, teño a Alexia e apareceche moita xente. Entón, é dicir, obviamente hai que aproveitar ese interese ao palo, pero ao palo ao igual que ao para o noso equipo, porque é dicir, eu flipo
con cando remata un partido empezan a berrar, por exemplo, en Riazor, que van equipos e así e tal, empezan a berrar, nenos, nenas, todo, Ainhoa, non sei que, nar, sabes? É dicir, ves como xa visualizan as xogadoras, xa as recoñecen, xa lles berran porque queren que lles firmen cousas, Mm. sabes? É dicir, non é como ás veces que ven unha persona random a un partido solto e di, a ver la 14, e eu, jovala 14, meu rei, se non sabes nin como se chama, sabes, unha das persoas máis representativas do equipo, Mm. sabes, pero precisamente hai bueno, que tamén pasa co masculino ás veces, sabes? Sí, sí, pero non a tanto Rollo, nivel, non pero a Pero é como que rollo de, jova, eu creo que no masculino toda a xente máis ou menos, sabes? E ves mesmamente en Twitter e así, e todo o mundo sabe quen son os xogadores e todo o asunto. Jo, pois, o que mola é que pase iso tamén co feminino, que sepas quen, en que posición xoga, sabes? Esas cosas, non sei. Mira, este de por a banca, que por certo, a banca tamén, se queres patrocinar, por suposto podes patrocinar, ou se me queres meter cartos na conta, tamén podes meter os cartos na... Foi, si. Sí, non sei que pasou aí. Non sei que pasou, eu estaba aquí e rollo de vía todo negro, non sei que pasou. Sí, porque a mí tamén se me saliu, foi unha cousa rara. Sí, sí, foi, sí. Estabas dicindo que eso, que a banca, algo estabas dicindo de a Sí, banca. estaba dicindo precisamente, ahora a xente igual ve aquí un corte así malamente que digo, "Oh, que pasou?" Pois que estaba pedíndolle cartos á banca e E se ve que cortounos o internet. e a banca dixo: "Mira, nin cartos nin gostes, que me debes non sei canto, veña, toma por saco, che vou a dar cartos". Non, non lle debo, ou si, non sei, me da igual. Como Que deportivista seguro que lle debes, como sabes? deportivista agora Debémoslle sí, todos. ahora debemos tanto. Igual por eso pedirlle cartos á banca, Dirás, estou farto de darvos cartos. sí, igual non era o mellor, a verdad. Pero iba a dicir porque todo viña porque, na canción neste tanto por loitar, hai influencias, que non sei se son, realmente influenciadas directamente polas xogadoras ou xa tiñas esas influencias latinas, esas influencias de ritmos que son identificables con algunhas das xogadoras. Como foi eso? Como che levou a canción a ter esta cumbia, esta samba, a ter así un poquiño estes toques que lle quedan tan ben ao resultado final? Pois mira, a canción realmente no seu inicio era profundamente unha mistura entre cumbia, incluso un poquinho reguetón ou como por así decilo, cumbia, ai non me sale agora o nome, ai cumbia, sí, cumbia incluso nalgún momento, na parte que ahora ten tumbao cubano, realmente como na parte inicial tiña como un rollo máis, tipo, ai que non rumba, sabes? Polo que eu fago coa guitarra, Sí. sabes? Porque tamén eso determina moito, porque a canción é a mesma, e eu tocando coa guitarra de determinada forma, estouche levando á rumba, pero despois chega Alberto co tres cubano ou facemos un arranxo e estamos facendo un tumbao, sabes? E é a mesma canción. Entón, realmente a canción, en esencia, es unha cumbia máis de las mías, sabes? Que pasa? Eu aí que para producila tiña dúbidas de si facer algo un pouco máis ortodoxo, rollo MJtil, de pois, un instrumento aquí, outro alá, e un pouco máis tal, ou de si levalo máis cara a un rollo, por así decilo, xa non tanto electrónico, senón de dicir, é que ti pensa, é unha canción que aspira, o sea, ou eu digo, si isto mañá a min mo puxeran nun descanso dun partido, eu quero que isto me venga arriba, e que non sexa un funeral, tendo en conta que eu non quería renunciar, sobre todo, ao inicio da canción, porque a canción é unha progresión e hai que ter calma. E claro, e iso todo son eu. Eu, de verdad, moi poucas veces fago cancións que en el minuto 1 ya sea, que é lo que Mm. é o que é a tendencia ahora. Eu sinto, son destas persoas que no mar vai entrando pouco a pouco, que non se mete de cheo. Entón, claro, o estilo principal era ese, pero cando empezamos a arranxar, porque unha das cousas que eu decidí falar con Peter Petrowski, porque sabía que me podía dar ese rollo electrocumbia, non? Por dicilo de algunha maneira, e así, e quería facelo máis moderno, e Peter
é moi bo como produtor pensando arranxos e dando, sabes, cando ti estás atascado con algo, é Sí, moi bo con iso. Entón, sí que lembro dunha vez sentarme con Peter de poñerlle sobre a mesa varias cancións, entre elas Barco a deriva, na que el tamén estivo presente, no que me suxeriu cousas, era como unha tarde que era tarde de revisar cosas para hacer cosas, non? E cando cheguei con esta canción, claro, cheguei coa canción original, que se ti a colles a original, guitarra e voz, paciencia, sabes? Porque non é tan escoitada así, ca pouca paciencia que se ten a día de hoxe, é un pouco máis difícil de dixerir. Entón, claro, un dos problemas que tiñamos era que era moi longa. Entón el dicíame: "MJ, tía, tes que botarlle tixeira a isto, cargarte algún estribillo, non sei, mira ti o que ya, queres facer". Entón, claro, pa min o primeiro reto, e que foi moi difícil, foi coller a canción, metela nun editor e empezar a descuartizala para ver como a podía reformular e non cargarme a canción. Entón, primeiro reto conseguido, que non o fixen en 2 días, porque é a mítica que te atascas e dis: "Xa o collo outro día", e cóllela e hoxe tampouco é o día. O sea, por eso todo se dilata no tempo, ben. Entón, unha vez xa era rollo de Peter, eu creo que así, sí, funciona así a estrutura, funciona así a canción, xa empezamos a producir. E en esencia, porque Peter é moito de cando empezas a producir, si ben lle pasas movidas e así, el o que fai é como unha primeira maqueta, é dicir, el curra moito en facer unha maqueta que xa é a base da produción. Entón, ca maqueta xa empezamos a visualizar a canción e a facer arranxos sobre a maqueta. E unha das partes do final que eu non tiña moi claro que facer, porque eu fixen como un deseño dos ventos. Para min, eu tiña claro que nesta canción, sobre todo, percu e ventos era algo super esencial, pero super esencial. E os ventos porque, unha, eu teño moito vicio de ventos, e dúas, que tamén este rollo arxentino, non, futbolístico, de meter ventos por todos lados, e este rollo latino. Entón a mí molábame moito, eu veña. Entón, fixen como un primeiro deseño dos ventos. E había unha parte na que eu dicía: "Tío, eu aquí non sei que facer, e que tal, e que non sei que cual". E na maqueta que me mandou de volta Pedro, fixo como unha especie de que a min recordaba a lambada. Simplemente, púxolle así un baixo que era como un tan, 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 sabes? E eu: "Tío, aquí podemos poñer unha parte brasileira, non sei que", sabes? O sea, movidas así. E depois tiñamos no medio unha ponte, que é donde agora hai como un tumbao co tres cubano, que era como eu aí suxerín, rollo, pois mira, aquí podemos poñer un piano que sexa tan, tun, así rollo Buenavista mm, Social Club, no? Entón, claro, cando dixemos: "Vale, ahora sí, xa empezamos a gravar, que instrumentos queremos meter aquí?". Entón aí é onde dixemos: "Buah, molaba moito un charango ou algo polo estilo", entón dixemos: "Veña, vamos a polo tres cubano", as cousas como son. Despacito. O sea, non o vamos negar, sabes? E estas movidas tamén, hai Ismael por aí, porque me inspirou moito a canción de La Llamada, de Ismael, etcétera. Entón dixemos: "Buah, tres cubano", que ao principio era así, pois para que sone ao principio, pero claro, cando fun gravar con Alberto, o 3 molaba tanto en xeral que o que 3 está había moi que presente en toda a canción, e sobre todo nese oquiño que hai, é que o sea, que a canción empeza con cumbia, pasa como por unha parte rollo Cuba e despois vaise a Brasil, o sea, é unha viaxe tremenda. Entón, claro, con todo este mejunje de estilos, eu outro día caía na conta que eu dicía: "Jova, Samara ten ascendencia cubana, a nai é cubana, e Milén é brasileira". E eu dicindo: "Joder, sin querer", sabes? Sin querer acaba vendo aquí como unha interconexión de moitas cousas, si non? quere, pero que igual a mellor influíron dunha forma ou outra tamén, igual que che influíu, non, Ismael e demais que se notan aí, igual tamén o subconsciente foi levando tamén a aceptar ou a ir incorporando cada vez máis esos ritmos, aínda que teño que dicir unha cousa, no caso de estar con Alberto, claro, dille ti a Alberto que non queres que este presente na túa canción e que toque máis e que Claro. sexa protagonista tamén, dille ti a Alberto que non. E despois, por exemplo, gravamos as percusións con Ailén Kendelman, e Ailén é unha crack en xeral, pa min, o sea, é unha percusionista 10,
E ademais que Ailén ten un rollo que é que ela o que lle poñas dalle con xeito, porque claro, o rollo de Ailén aquí quere un rollito brasileiro e aparte de ter xa non só a maña, sino o coñecemento de todos os ritmos e todo o rollo, ela colle un pandeiro brasileiro e toca cho que eu xa lle digo, Ailén, eu quero que me ensines a tocar o pandeiro, eu vou comprar, si Milén renova, Milén, si renovas, eu comprométome a comprar un pandeiro brasileiro, a ir a clases con Milén, con Milén, con Ailén. Bueno, se quere Milen tamén, que vaya Tamén tamén. podemos ir imaxinas. E cada vez que marque gol Milén, eu saco o pandeiro brasileiro en Abigondo e póñome aí a tocar pandeiro. Que, é un instrumento, Dani, de verdad, é un instrumento que mola, a verdad, Eu son un pouco negada pa percusión, pero creo que Ailén podería facer Pode facer algo bo milagres. comigo. Sí, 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 sí. Sí, sí. Eu sabía, é dicir, eu sabía, xa noutras formacións que ten Ailén, que salía tocando pandeiro, eu sabía que Ailén é que lle dá xeito a todo. Entón eu ca canción é rollo de Ailén colle o pandeiro que é hora de sacalo a relucir, E ademais o pandeiro que ten Ailén, que ten a bandeira de Brasil, claro, estábamos ali grabando e era un cachondeo, sabes, porque moi guai, sabes. Que, joa, te rodeas, xa falamos, non? Peter Petrowski, Ailén, Alberto tamén está, falabas antes dos ventos, está Richie Casas, Xiana Naval, Luis Mi Crespo nos saxos, no trombón e na trompeta. O sea, que aparte esta é unha canción na que ti te rodeas de talento e de xente, joder, moi boa, o que tamén imagino que para ti son todos amigos, xente que xa traballaches, xa os coñeces, non? Pero estar con eles, sacar isto tamén, algo tan especial para ti como este tanto por loitar, imagino que estar con eles en todo o traballo tamén ten que darlle un valor máis ao que fixeche, non? Sí, e entre outras cousas, é que ás veces si non é por cousas destas, é que casi non nos vemos, date conta. E ao final é xente que eu quero infinitamente, ca que disfruto moito de estar, pero que estamos cada un nunha punta e a tope. E claro, o sea, Alberto co 3 eu xa non esperaba menos. E el dicíndome todo o tempo: "Eu non son 3-0, eu non son 3-0, eu quen me dera a min non ser nin a mitad de 3-0 que eres ti", sabes? Pero é que el toca moi guai, calqueira cousa que lle poñas, el toca moi guai, entón, claro, deu ese xogo tremendo, e aportou, claro, ti ves que cada músico, ti dis, mira, eu quero isto así, así, das a maqueta e todo, despois eles aportan algo, sabes, que dis ti, é que acabas de darlle luz a Mm. isto. E os ventos máis do mismo, porque eu tiña como unha idea moi pechada de ventos, paseillo a Richie e dixenlle, Richie, a ver, esta idea, isto e isto gustaríame mantelo, pero despois fai o que queiras, non sei que. E mismamente na parte na que nos, donde ven esa parte cubana, na que nos berramos, oh, aí iba unha cousa completamente distinta. E Richie fixo eses arranxos que só eso, que parece unha tontería, pero non o é. É que lle dá unha vida á canción completamente distinta, pero é que pa min, é dicir, pa min, eu non eu todo o que fixen hasta ahora de eventos foi con Richie e de verdade que non concibo. Adoro tanto a forma de traballar de Richie que non concibo, sabes, facer os ventos de outra maneira, sabes? O sea, entón, non sei, e eu creo que sobre todo, tío, considero que son moi privilexiada, porque é xente xa non só cunha calidade humana excelente, sino que son moi bos, moi bos. E neste mundo que vivimos, tío, que está todo tan precarizado e é todo tan así, son moi generosos comigo, moi generosos, moito, moitísimo, moitísimo. Eso, ostras, que está guai, ter xente así ao teu lado, xente que traballar. E hai outra colaboración, porque claro, é que eu sei que agora se che digo de calquera destes, vas a falar moito, vas a falar moito e ben, próximamente, cando teñas cousas novas, teremos outra conversa moito máis larga, moitísimo máis larga da que xa está sendo De esta, 5 horas. de 5 horas ou 6 horas, que igual hai que dividir en 6 partes, pero vai a ver, para que poidas falar moito de cada un destes, tamén quero que fales próximamente, creo que me fales tamén de Iago, que del tamén quero que fales moitas cousas, pero hai outra colaboración nesta canción que igual pasa un poquinho desapercibida, quizáis, que a mellor a xente non se para moito, porque hai alguén que narra un gol, unha muller, unha comunicadora que eu admiro moito, por como fai, pero sobre todo porque é alguén
que se agora, cando se fala de repartir carnes deportivistas, de no, si este siente el sentimiento, no es deportivista, tal, ela posiblemente sexa das máis deportivistas chegando como quen di tarde ou máis, non de cuna a todo isto, como é Sara Gallego que narra aí un gol. Tiña que estar ela, non, tamén na canción. Sí, é que, sobre todo, a última sesión de grabación, que foi cando gravamos voces e coros, foi un despropósito pa ben, sabes? Porque a medida que íbamos facendo cousas, salían outras cousas, pero e se cantamos un gol? Eu, veña, pois cantamos un gol. Ademais, xusto na parte de Brasil, eu dicindo na miña cabeza un gol de Milén, clarísimamente, non? Entón, claro, dixo el, é que molaba meter aquí unha narración e tal, e non sei que, eu, nada, falo con Sara Gallego, ademais, Lir- aquí perteneciente a la secta da teoría do 3, eu, nada, falo con, é que a canlle vou é que non pode ser outra persona, non, que Sara Gallego, que ademais ten todo o sentido do mundo, eu, Hmm. nada, falo con Sara Gallego, tal, non sei que, falei con Sara, un encanto, o sea, Sara é genial, sempre predisposta a facer cousas, moi curranta, hasta o punto que me mandou hasta 7 narracións distintas, O que sea, dixeme, escolle, claro, sí, escolle a que mellor vexas. E eu, mira, voulles pasar a Pedro e confiaré é que nel. Que diga, pasa? Ti mira hasta que punto é o rollo, que claro, Pedro mete unha mistura, que pasa? Tamén che digo, foi unha mistura. Pedro flipou, e fixo un curro que flipas porque tiña un número de capas que non era nin medio, isto tiña mogollón de pistas, entón claro, encaixa ti todo iso para que todo sexa entendible e recoñecible máis ou menos e non escarallar a canción. Entón claro, me integrou aí a locución e ti mira hasta que punto que na o sea, é como fixéronse tres, sí, fixos un primeiro cambio, despois outro segundo cambio e neses cambios sempre estaba tío, sei que é super complicado, pero a ver si podemos subirlle un pouco máis a Sara, porque claro, era complicado que se escoitara super clarísimamente hmm, a narración e ao mesmo tempo cantando por encima, sabes? O sea, era moi difícil integrar todo. Entón, claro, fixemos de tal maneira que sí, que sabes, en momentos a voz sale máis e así, pero claro, é pa que a xente tense que fijar, porque senón no medio de todo, é verdad que pois está aí como subliminal, pero está aí e está a Sara e está cantando un gol do Dépor. teoría do 3. Esa teoría del Sí, 3. sí. Que é realmente? Porque claro, eu vos vexo, subides fotos, vexo comentarios, tal, pero que é la teoría del 3? O sea, Creo que que non aparte nos sabemos. aparte con camisetas, o sea, que xa, o sea, Sí, sí. unha seta ben, que xa tedes as camisetas co logo, con todo. Sentímolo no corazón. Mira, bueno, e isto que vamos, a ver, é que todo, ademais esta camiseta ten mazos significados. Mira, a teoría do 3 creo que non nos sabemos nin nós o que é. Bien, bien. No, básicamente pódese resumir en un conxunto de chavalas, cada unha dunha punta, que adoitaban ir a Abegondo solas, sabes? Pero que a base de ir moito a Abegondo, é que hai xente, Dani, que non sei nin como se chaman, algún, en Abegondo, pero xa teño pipeado e sei que de repente o partido se pon chungo e sei que aquel rapaz sempre se vai botar a cantar. Eu non sei como se chama, pero xa é como se fora o meu primo. Sabes, Sí. ali onde estes me ves, te siento como mi primo. Sabes, ese tipo de cousas. Entón, claro, eh, unha vai sola, outra vai sola, e donde sí que nos recoñecíamos de, claro, en Twitter, ves que hai xente que tuitea, que tal, e máis ou menos créase aí como unha comunidade, pero é moi certo iso que se di, non, que en Twitter, pois ás veces a xente é moi valiente, despois en persona somos moito máis cortados, non? Entón, si Mm, ben, igual, é xente que incluso algunha vez chegamos a interactuar entre nós, despois en Abegondo é a mítica de como non nos conocemos, sabes? Nunca chegamos a tal, hasta que eu lembro que un día, de feito creo que estaba contigo, foi un día que viñeches ti a Abegondo de casualidade e creo que ao final ou así que din con Sara Gallego, ou no, con Sara Souto que me dixo como de, eres MJ, eu, ai, sí, coñézote do mm. Twitter, entón faz xa un vínculo. Dese vínculo, claro, Vai, moita xente facía vínculo con ela, entón ela era como o núcleo, sabes? Entón hasta que de repente, bueno, vamos crear así un grupo de WhatsApp, tal, entón empezamos con esa leria de
non quero contalo mal, pero é como que o ano pasado creo que houbo arredor do Barça feminí a teoría do 2, que era asociar todo co número 2 para que viñera a segunda Champions, unha cousa así, non quero dicir mentiras. Entón nós dixemos, va, teoría do 3, porque ademais a terceira vai a vencida, todo este rollo. Entón empezamos co jajá, pero o jajá era, sobre todo, empezou a derivar nun grupo de xente que pasou de ir sola a Begondo, cada unha na súa esquina, e estar solas incluso ás veces que nin te atreves a animar moito porque dis ti, a ver, vou empezar eu aquí a cantar para que nadie me siga, sabes? A de repente facer grupo e facer piña. E iso todo foi derivando en, pois, pasar de é que, tío, de repente friqueces túas de estar sola en casa pensando, mira a alineación, mira tal, a poder comentalo con xente, incluso porra antes do partido. Buah, non sei que, ou, buah, que, mira, entrevista desta xogadora, buah, mira o que dixo. Entre outras cousas, xurdiron cousas como que nunha entrevista a Milén, ela dixo: "Yo creo que este año sí que va a ser, te digo en serio que lo siento en el corazón". Entón nós empezamos co hashtag de sentímolo no corazón, fixemos unha bandeira. Esa é outra, claro, despois ter xente no grupo moi creativa que di: "Por que non facemos?" E eu rollo de: "Veña, xa me poño a diseñar no Photoshop", sabes? Como non tes cousa que facer, pois Como veña, non a teño cosas. diseñar. No, ademais eu lembro que era como rollo pensando, Dios, teño mazo de cousas que facer, pero aquí estou porque isto faime ilusión como unha nena de 5 anos, sabes? E fixemos unha bandeira, claro, da bandeira e levar globitos co 3, o sea, empezamos así en plan friki. Despois, e por que non facemos unhas camisetas? Veña a facer as camisetas que teñen o logo da bandeira, que teñen o lema de sentímolo no corazón e por detrás pon xogadora 12 que é algo que elas din moito, non? Que a Begondo é a xogadora 12. Entón, nós, xogadora 12, o ao chascarrillo, 1 máis 2, teoría do 3. No, é que pode parecer tontería, pero cuidado, hostia, chegar a esos, ahora é fácil de velo, non? Xogar a 12, un máis 2, pero Sara visionaria, unha aperta pa ti. É que ademais hai 3 Saras no grupo, 3, sabes? Entón, claro, empezou todo así e as coñas, tan coñas, hasta que, fixemos 2 viaxes, tío. Nunca na vida fun ver fora ningún partido. E se me apuras tamén é que se non teño un pretexto así, casi non viaxo, sí, tío. porque o mismo, non? Ir sola, vas, Claro. recorrer os kilómetros, para E chegar ali, fomos. ao mellor estar ti sola na grada. Claro, claro, que hai un aficionado que vai a todos os partidos fora, a todos, e Hostia. vai solo, o sea, que é moi heavy, sabes? O sea, é o que digo eu, que parece que a nadie lle interesa, pero basta que lle interese a un, Mm, sabes? O sea, imagina se o alentas. tal Pois cual. o tema é que cas coñas da nada, fomos a Barcelona, donde levamos esa gran chosca, pero da igual, nós, é dicir, a xente era como rollo de, Experiencia. claro, eu entendo que as xogadoras estaban en modo de: "Ai, que mal", obviamente, acabas de o sea, acaba de ser un partido jodido, pois sí, pero estamos aquí contigo, estamos aquí para animarte, me Mm. cago en tal, queda moita temporada, vamos pa diante, non? Fomos a Bilbao outro día, e Bilbao, buah, é que foi unha experiencia porque pasamos de sufrir lo que non está dicho a euforia de, veña, cun gol cheganos e sóbranos e unha festa que flipa, o sea, xa era unha festa que xa é o rollo de, é que xa dá igual, o sea, obviamente está en xogo moitas cousas, obviamente o ideal é ascender, pero hai un rollo moito máis alá, un compoñente humano que eu digo, por un lado, ojalá isto medre moito, pero tamén, sabes, sería unha pena que o fútbol feminino perda esa esencia de certa cercanía, como a quen di, sabes, ou que se distorsione isto, sabes? É dicir, Mm. eu quero que crezca cada vez máis, pero que non se chegue a distorsionar, non? Como certas cousas que vemos no masculino que xa, sabes, xa está todo moi distorsionado nalgúns ámbitos. Entón, bueno, pois aí estamos, e esta teoría aí está, animando a tope e agora preparando o domingo en Riazor, que imos ir, non se nos va a reconocer de tanta filigrana que vamos a llevar. O sea, ides ir preparada. Preparadísimas, Ostras. preparadísimas, que nin no carnaval de Río de Xaneiro, tío. Bueno, pero a ocasión creo que o merece, non? Porque Eu quero pensar que sí. pode ser un partido histórico, pero máis alá, non? O que dicías agora, máis alá de que se consiga o ascenso ou non, que oxalá se consiga, que ten pinta, pero o fútbol é fútbol e a saber o que pode pasar, pero que sexa un día de seguir creando afición e o mismo, que igual a xente vos ve chegar como ides a chegar, que teño ganas de ver a ver que ides a montar,
E a mellor a xente se anima a, oye, quenes son estas? A saber, ou a dicir, ostras, pois podo ir eu tamén vir aquí ultra con 50.000 capas de cousas, con non sei que, e pode axudar todo eso, máis alá do que sexa futbolísticamente, senón para seguir creando unha base e que a cousa vaya crecendo pouco a pouco, pero que crezca. Sí, de feito, é unha das cousas que boto máis de menos como boa gaiteira, sabes? É o tema da animación, porque ao final somos 4 frikis berrando que si, a xente sígueche un pouco, pero é que hasta creo que outro día, sendo pouquiños en Bilbao, había como moito máis seguimento, sabes? Éramos 4 persoas berrando, pero, bueno, 4, máis que é que ao final, fora coñas, que a xente tampouco é moi consciente. O fenómeno Dépor non é só arredor do masculino, en tanto que, por exemplo, chegas a Barcelona e nós dicindo, vamos ser 4 aquí. Claro, empezas a chegar xente que é do Dépor, que vive por ali en Barcelona ou así de xente, así de xente que obviamente é xente do Dépor, punto, Mm. sabes? Pero hoxe xoga o femenino, pois vamos ver o femenino, vámonos a chegar, vas ver ao teu Dépor, tío. Entón, encherse de moita peña, que dis ti que ostras, xuntámonos aquí uns cantos, Sí, e en Bilbao tamén, en chegou a aparecer bastante xente, En Barcelona xa dende o principio que está a Peña de Barcelona, está a Peña Miau Miau Sí, e xa son dúas peñas, o da Miau Miau son socios, son dúas peñas que sempre que o Dépor femenino xogou en Barcelona ou preto, sempre sí, intentan ir, se non son claro, 20 son 5 e un pouco polo que dis, non, un pouco por o sentimento deportivista, un pouco tamén por, claro. por seguir co Dépor á banca, pero está aí tamén, ao final, estamos todos tan desquiciados que, sobre todo a xente de fora, porque a xente de fora ven o Dépor, é o Dépor á banca, pero é o Dépor. Da igual, son mis Vou colores, vou a ver o claro, meu é que equipo, vou a ver o meu sí, escudo no sí, campo. sí, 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 sí. É eso, sí, sí, eu creo que estamos bastante desquiciados en xeral e no feminino, pois vamos polo mismo camiño, sabes? Pero non sei, eu creo que non sei, son moitas cousas e sí que me molaría. A min, pa min, molaría un punto máis sería que en Abegondo, pois de algunha maneira, non digo que vai a ser eu, porque sí, son moi jaiteira, pero ahora de verdad tamén teño un mínimo de vergonza, aínda que non pareza, sabes? Pero eu berro todo o partido hasta o punto que eu digo, pá, xente, eu porque non estou tendo concertos, por desgracia, o sea, algo que por un lado é unha sorte, porque eu agora estou indo a mazo partidos, que é por un lado unha sorte, por outro unha desgracia, porque é rollo de que hai unha sequía, teño unha sequía de datas que flipas, e eso permíteme pois ter as findes super libres para Mm. ir ver o Dé, porque eu digo, por eso vou afogar as penas, non me vou quedar lamentándome. E claro, eu poñome a animar todo o partido e non me poño precisamente a animar, sabes, colocando la nota en el sitio. Poñome a animar como se anima, berrando como unha loca. Lo E máis eu, alto claro, posible. acabo afónica, que eu digo, moi bien, así, cuidando la salud, tal. E eu digo, esto se eu tivera bolos, teria que animar un pouco máis comedidamente O porque non me lo podo o permitir. cal creo que che iba a ser moi complicado e casi imposible, pero bueno, a intención seguramente de animar máis con medida iba a estar, pero eu creo que non Mira, ibas pero a ser capaz. xa teño ido pa que vexes, o sea, o nivel, por exemplo, a inicio deste ano, que mesmamente na Sala Fundación, o venres 26, creo que fora, claro, eu cheguei a casa, non sei, ás 3 da mañá, unha cousa así, ao día seguinte, fielmente allí en Abegondo, sabes? Eu chegaba, bueno, con cara de con cara de un pouco como a que teño ahora, sabes? Igual chegaba e era o minuto 10, pero non pasa nada porque o Depor nunca marca hasta que eu chego a Begondo, porque é unha lei non escrita que está aí. Chegaba no minuto 10, pero chegaba, porque era rollo de aquí estoy yo, que ya estuve bolo hasta las tantas, Pero pero aquí cumplo. estou. O sea, que non se diga. Entón, non sei, é un rollo de, mira, ao final estamos aquí para vivir, eu sei que o fútbol é un deporte moi bonito e moi oscuro en ocasións, pero eu prefiro quedarme ca parte bonita e, sabes, e impulsar iso e todos os valores guais que ten, sobre todo o que nace do fútbol feminino, aínda que haxa quen nos vexa pois, como pesadas reivindicativas, que probablemente non é unha o sea, quen se molesta porque non entende nada, non está entendendo nada, sabes? E quen se moleste porque toda a reivindicación ou todo o que se pode dicir ou todo o que se poida loitar, pois igual esa persona que se molesta é contra a quen hai que loitar e quen é o problema de que igual as cousas non vayan ou non sexan como deberían ser, tamén. Sabes que pasa, Dani? Que cambiar cousas incomoda, porque é dicir, para que algo cambie ti tes que mover cousas e así. Entón, cando alguén está acomodado nalgo,
de repente dicir, no, levántate dai un momento que teño que limpar, sabes? Ou que eso Sí, incomoda. Entón, chico, pois hai que incomodar, pois hai que incomodar, incomódase. E eu dígoche, e pois tamén dicir que, é dicir, que é a mítica, sabes? Como ahora eu estou lanzando isto, estou modo dé por Dépor e compartindo fotos e así, digo, jo, é que moitos seguidores meus que igual teñen cero simpatía polo Dépor dirán, pa onde vai esta? Pero é o que digo, tíos, é que isto, e concretamente neste momento no que estamos, vai moito máis alá do escudo, porque sí, eu a canción fixina inspirada no Dépor feminino e todo o rollo, pero fala de moito máis alá mm, e é unha canción que inclúe ao fútbol feminino galego, sabes? Sobre todo as xeracións como a miña, pero tamén está dirixido ás xeracións que están vindo, o sea, as rapazas que ahora mesmo están comezando, que están aprendendo a darlle patadas a un balón, é unha canción moi inclusiva, e de feito por eso non se menciona o Dépor en ningún momento. Solamente fais unha alusión que é ao lema de María Pita, que é quen teña honra que me siga, que foi campaña no ano no que eu empecé a escribir a canción, por iso ten esa frase, non? Quen teña honra que me siga, pero é que é unha mm, frase super inspiradora de María Pita, entón sí que está incluída esa frase de María Pita e sí que se fai alusión ao branco e azul, pero non estou dicindo por é dicir, hai mundo máis alá, quería facer unha canción moi aberta, entón é iso, é o rollo de olvidémonos, sí, vale, eu como deportivista, escudo e tal, pero vai máis alá do escudo, e mm, tamén dicir unha cousa, que o Dépor é moito máis que a institución. Sabes? O Dépor, o Dépor somos nós. tal O cual. Dépor somos nós. E Dépor tenos sempre presente que o Dépor somos nós. Sabes? Nós, para min somos nós e as que están aí no campo defendendo o escudo. Entón, non nos olvidemos deso de coidar tanto as que están no campo defendendo o escudo como coidarnos a nós, porque o día que nos deixedes de coidar a nós, el Dépor se acaba, eh? Pois creo que é a Sí. reflexión como xa sentenciar de como poñerlle o punto final á conversa, porque é que pouco máis casi se pode añadir que a isto último que acabas de dicir, o sea, pouco máis se pode dicir. O sea que Sí, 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 e nada, que moitas gracias, Dani, por sacar tempo de onde non o hai, esta conversa express. A ver, eu sacar tempo para conversar de música sempre me mola. Sacar tempo para conversar contigo sempre o que se poida. E sacar tempo xa tendo que ver co Dépor e tentando poñer o meu grao de area, aínda que sexa pequechiño, pero poñendo o meu grao de area para que tanto a canción, pero sobre todo o que a canción representa, pois poida chegar a ser máis grande todo isto, pois mira, se podo poñer un pouquiño, pois eu encantadísimo que vamos, a todo o que se poida axudar e todo o que se poida, pois que a xente se conciencie e vexa joder, que nos concienciemos moitos, porque bueno, que ao final, mira, iba a ser despedida, pero como comentarios que dicías ao principio, non, de las chicas e non sei que, comentarios que igual eu mesmo puiden chegar a dicir ou a veces a mellor comento dunha forma que, joder, dis ostras, non hai que comentalo. Claro, que ao final está moi arraigado, ás veces non sabes moi ben como dicilo, sabes? Porque que dis, sabes, non sabes moi ben como denominalo, pero Mm, é dicir, que vai máis alá diso, vai máis alá incluso, sabes, sí que é verdad que na linguaxe podemos meter a zoca, pero máis que na linguaxe vai nas intencións. E por iso eu creo que é importante, para falar ás veces de certas cousas é importante ir aos partidos, non? Por exemplo, que vayas a un partido solto e sexa un mal partido, pois porque pode ser, non todos son bons, as cousas como son, porque sí, temos días, sabes? Non pode ser de xa, que isto non sei que, isto non sei canto, como cousas que hai que ler e aturar, que, sabes, é dicir, de non, sigue o equipo, e así o sigas un pouquiño, contasme, mm. sabes? Pois o domingo, xente, todos a Riazor. Eu o mellor non, eu o mellor vexo a ver o que fago, porque claro, ostras, Tío, eh, palo eu santo, o digoche sea, unha cousa, eu se entro por desgracia hai un gol en contra nos primeiros minutos ou tal, eu vou coller marcho, digo a xente: "Oye, me voy", e dirán: "Ya se va el madridismo, ya se va", pois no, se va el gafe, entón eu xa se marcho vai e gafe. ya se va el A gafe ver, e a miña porra é 2-1, porque eu antes facía porras super Disney e agora xa empezo a facer porras
é que o final de temporada pesa psicolóxicamente. Eu creo que ojalá neste partido vayan dicindo como, sabes, como se fora o primeiro de temporada, con esa mentalidade, porque esa presión de es que si gano Asciendo, é que, tío, eso é como Sí. cando sales a actuar, rollo de vou actuar en Eurovisión, es que como me equivoque, voy a quedar mal. Pues basta equivocar, tío, Mm. sabes? É como... Sí, tal cual, tal cual. Pois, xente, sobre todo, escoitade a canción, vale? Escoitade a canción, mirade o videoclip que estivo ata as 4 da mañán, o sea, para Y aquí facelo. estamos, E, e, grabando e xa conversa. solo por eso hai que facelo. Apoiade ao Depor á banca non só o domingo, senón na próxima tempada en todo o camiño que vai a estar, estén en primeira, en segunda ou onde sexa. Apoiade o deporte feminino, pero dos equipos, oxalá, teño que dicir dende aquí que oxalá os rumores sexan certos e o Celta confirme agora en xullo que vai ter equipo tamén profesional feminino, que creo que tamén vai a ser un punto moi Sí, importante sí, sí, para o sí. deporte aquí feminino en Galicia, e todas as iniciativas, todas estas cousas apoiemos, porque se non as apoiamos non se vai a saber se de verdad poden chegar a ser algo importante. E creo que o máis importante incluso desta conversa, da canción e de todo, é que hai que estar e dar oportunidade, porque se non se dá, non se sabe o que vai a ser. Pois sí, e nada, vémonos o domingo en Riazor. Xente, graciñas. Chao, chao.